O Festival Espírito Ribeiro celebrarase en Celle os días 22 e 23 de agosto no Campo do Cabalo en Laias, no marco dos concertos do Xacobeo de Turismo de Galicia. Tras a celebración da pasada edición en Castrelo de Miño, Celle toma este ano relevo antes de que a iniciativa pase a Arnoia no 2027, consolidando unha fórmula de colaboración entre os tres concellos promotores. Han pasado artistas de la talla de Tantangou, de Pancho Varona, de Amparanoia, y bueno, pues este año llega gente como Cómplices. Cómplices es uno de los máximos representantes de la música gallega. Creo que un concierto de Cómplices contiene así como 9, 10 canciones que se pueden cantar en toda España, muy popular. Montoya y Carmona llegan de hacer las fiestas de San Isidro. Precisamente el tío de Montoya, Pepe Habichuela, uno de los grandes representantes de la música en España, pues ha fallecido hace unos días. Nietos de Pescadilla, primos de los Carmona de Ketama, y dicen que van a montar un fiestón. Ya tengo un pequeño vídeo que sacaremos estos días. Un homenaje a Buena Vista Social Club el domingo, y Cayman Folk Rock, que viene pues en representación de la música gallega. O motor do festival é a posta en valor dun produto estrela, o viño, xunto coa música, a artesanía e a paisaxe. É algo que coloca o Ribeiro no mapa e que nos permite dar unha visibilidade á nosa comarca e ao noso territorio que eu creo que é moi positiva e que, dende logo, dende a Deputación, como dicía, e con isto remato, seguiremos sempre apoiando e apostando por este tipo de iniciativas. É ali á beira do río, onde temos unhas vistas preciosas que se ve Castrelo de Miño, no Alino, e, bueno, pois convidamos a que a xente veña a esos 2 días, 22 e 23 de agosto, a facernos unha visita e que poidan probar os viños que tanto colleiteiros como adegueiros teñen moito traballo ao longo de todo o ano para poder facer eses caldos que ao final resultan. A Consellería de Emprego, Comercio e Migración colabora a través da Fundación Artesanía de Galicia co apoio de 2 obradoiros gratuitos para iniciar o público nas técnicas de cianotipia e da serigrafía sobre téxtil durante toda a fin de semana, a que se suma a venda de distintos produtos. O feito de que estén 3 consellerías diferentes apoiando a 3 alcaldes, a 3 concellos, e que este tamén a Diputación de Ourense, pois, repito, é un exemplo desa cooperación institucional. Nos apoiamos, dende o punto de vista da artesanía, a Fundación Artesanía de Galicia, ali vamos ter artesáns de nivel como todos os anos, a Artesanía de Galicia, a artesanía alimentaria, pois tamén conxuga ese utilizar o viño do Ribeiro cunha boa gastronomía, e, por suposto, todo o apoio de turismo, porque esta é unha festa que ten moito impacto no turismo nun momento tamén do ano no que é moi importante atraer a xente.